A Xunta somete a información pública a modificación da Lei de Saúde de Galicia. Con isto búscase previr e mellorar a resposta fronte á violencia no ámbito sanitario. Esta mañá desenvolvéronse diferentes reunións de traballo marcadas na modificación da Lei de Saúde de Galicia. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, xuntouse con representantes dos servizos de emerxencias, forzas e corpos de seguridade, colexios de médicos, enfermería e psicoloxía para presentarlles o anteproxecto. Unha iniciativa que o goberno galego quere previr e mellorar a resposta fronte á violencia no ámbito sanitario. Realmente que é unha modificación que ten por objetivo ser moi global, moi generalista, o sea, non só afectar aos traballadores do Servizo Galego de Saúde, sino senderlo máis alá, non? Hospitales privados, independentemente de que sexan concertados ou non concertados, non? Tamén hai que crear a definición do ámbito sanitario, no sentido que vai a trascender ao lugar do traballo do profesional, non? Por exemplo, a ti te podes ter unha agresión na planta de hospitalización, unha consulta, pero se esa se fai tamén, por exemplo, un supermercado ou en o parking do hospital, non? Unha agresión relacionada con tu actividade profesional tamén se vai considerar, non? como unha agresión no ámbito sanitario. E tamén contempla a definición dos profesionais afectados pola lei. Tamén se van a incluir, por exemplo, a que son o personal de transporte sanitario, personal de emerxencias, inspectores. Eso é moi importante, por exemplo, no referente a las persoas que traballan no transporte sanitario, vamos a ser a primeira comunidade autónoma que se integra unha normativa deste aspecto, ¿no? Para proteger tamén sus dereitos, e ademais tendo en conta que gran parte de agresión se produce en ese entorno, ¿no? Unha das medidas a desenvolver será realizar un rexistro de agresións para ter unha visión real da amplitude desta problemática. Aprobación de un plan de prevención de agresión no sistema sanitario, medidas para agilizar lo que es toda la automatización xurídica, de apoio xurídico e de apoio psicolóxico ás persoas afectadas, tamén puntos moi centrados nos agresores, como pode ser pois, o cambio de facultativo responsable deles, ou que incluso, nos casos graves, o cambio do centro de saúde. E tamén a posibilidade de que, máis alá das posibles sanciones, que falaré ahora dellas, no? Pues tamén tengan que facerse responsables de o que os gastos económicos de agresión, os gastos sanitarios tamén desa agresión. Tipifícanse as infraccións leves, graves e moi graves, prevendo sancións que poden ir dende os 300 aos 15.000 euros en función da súa consideración. A norma da Xunta tamén establece a defensa xurídica automática do persoal de sanidade pública por parte da Administración Autonómica, así como o apoio psicolóxico preciso para os afectados.